El conselleiro de Economía, Emprego e Industria, Francisco Conde, e o secretario xeral para o deporte, José Ramón Lete, han visitado hoxe as de da pista de atletismo de Spourense. Ambos han destacado que esta permitirá incrementar o impacto económico, deportivo e turístico da comunidade gallega, e situar a marca Galicia en el mapa. Máis actividade, máis impacto económico, eh, na cidade de Ourense, máis eh, impacto económico tamén eh, dentro do punto de vista das actividades que se desenvolven no recinto ferial e eh, no, no, de, no centro deportivo. En definitiva, creo que este é un proxecto eh, moi importante para a cidade de Ourense, é eh, un proxecto que está establecendo está permitindo que Ourense teña esa marca vinculada ao deporte, vinculada á actividade ferial, vinculada á gastronomía, vinculada ao termalismo, Por último, ha subrayado o impacto económico que genera. El año pasado el recinto ferial acogió a 113.000 visitantes, que participaron tanto nas actividades feriales como deportivas, lo que supuso un incremento del 27% de la actividad ferial. La eh, nosa motivación cando empezamos isto no ano 15 precisamente era facer unha instalación compatible eh, do recinto feiral. Eh, bueno, quero agradecer tamén eh, a presenza do no do, do gerente da Despourense Alejandro Rubín que dende o primeiro día pois pues, apostou por portero que temos hoxe aquí, no. O que decía é que era unha instalación compatible precisamente que de eh, compatibilizar o uso feiral co uso deportivo. Eh que podo dicir que somos pioneiros en eu día que en España debe ser a, a segunda instalación e única que compatibiliza o uso feiral co co uso deportivo. El objetivo era comprobar in situ las mejoras realizadas, como la incorporación de una nueva grada que permitirá dar cabida a 1.500 espectadores, gracias a la inversión de 4.3 millones por parte del Gobierno gallego.